como un after. Leo aberto desde que chegaste. Quedamos hoxe en San Roquiño para falar das festas. Quen son? Os representantes da comisión. Ah, Vale. Por suposto, aí estarei. Claro, estarei aí. Como vives ti as festas de San Roquiño? Bueno, eu as festas de San Roquiño, a vivir aquí ao lado, pois vivos con moita ilusión, esperando que cheguen, sobre todo o domingo, porque o domingo é o día que abren as festas, o sea que é o primeiro día que empezan, e leva, o sea, o santo do que se celebra o domingo, leva o nombre das festas, que é o San Roquiño. Que problemas lle ves ti ás festas de agora e que cambiarías delas? A ver, os problemas que lle vexo, por dicir problema, é que, a ver, agora as cousas están moito máis caras, non hai tanta xente, tanto ambiente, porque tamén a xente non se involucra. A xente non se involucra tanto como antes. E, a ver, que cambiaría? Pois, o único que cambiaría é que, por exemplo, o domingo, que é o día que hai máis xente, é máis... que vai máis xente da fora e tal, que houbera así algunha chiringuitada para os rapaces. Bueno, chameivos porque temos que falar das festas deste ano, sí, que o ano pasado non saíron nada ben. Sí, houve moitas queixas. Sí, deberíamos darlle unha volta ás festas este ano. Como eran as festas antiguamente? Antigamente aquí as festas eran boas, considerábanse dentro da comarca máis principales. Por que estas festas se trasladaron a setiembre? As roques sempre se celebraban no 16 de agosto, como en todas partes, por aí que se conocen. Pero cando foi debido ao tempo da fame, despois da guerra civil, pois decidiron trasladala ao último domingo de setembro, dado que, como xa había viño novo, nos viños tintos había viño novo, e máis millo restrego tempranero, que era para poder facer as empanadas. E entón, desa maneira, celebraban a festa xa con comida e bebida. Cales foron os cambios das festas de antes ás da hora? Antes había as orquestas, moita multitud de xente, logo depois perseguiron, pero desde cando foi agora, últimamente da pandemia, pois empezaron a decaer, porque moitos músicos que había en moi boas orquestas separáronse, outros dedicaronse a outros quefaceres, entón, claro, mermaron bastante. Poderíamos ir mirando por algunhas actividades para os máis cativos. A min queixáronseme de que o tipo de música era moi actual para o tipo de xente que ven á festa. Entón, a mellor deberíamos orientala máis aos máis maiores. Claro, deberíamos cambiala a unha música máis adecuada para eles. Ademais, houve moita xente que se queixou da hora do comezo da orquesta. Pois teremos que ir mirando polas orquestas co orzamento que temos para así poder facer unhas boas festas. E, bueno, que poderíamos facer? Cunha lana gratis para todos! Bueno, pois ao final eu penso que é mellor poñer unha orquesta máis tipo de verbena para os máis maiores ao principio da festa e despois contra a madrugada máis ao final poñer un DJ para os máis xóvenes. Eu digo que o DJ é mellor deixalo para o venres e o resto da semana contratar unha orquesta. Sí, e o venres é mellor para os xóvenes, porque é cando poden, porque pola semana non poden que teñen colexio ou por temas de estudios. Opino mesmo e penso que as festas van ser moi boas este ano. Que relación tes coas festas? Bueno, eu, unha parte, sou o presidente da comisión de Cerrande, mas sou o presidente da Asociación do Pote, que me toca da procesión. Como eran as festas de San Roquiño antes? Bueno, pois eu cando pasei por aquí, agora, por 44 ou 45 anos, as festas de San Roquiño eran distintas a hoxe. Hoxe hai unha persona cando compra todo e vende a bebida só. Antes, antigamente, había, non sei, uns 20 ou 30 centros de bares pequeninos, que a xente estaba a beber polo camiño e había moitísima máis xente á festa que hoxe en día. Bos días! Ala, xa estaría. Bueno, pois xa temos festas. Escoitastes xa o novo cambio das festas de San Roquiño? Sí, que van poñer nova música, algo máis adaptado para toda a cidade. Este ano iremos todos os días, non? Home, como non vamos ir? Home, mira, xa estamos no Miño. Xa era hora,
Hostia, o cartel de festa de San Roquiño. Que dis? Manolta, non hai novas festas, meu. Mira pa aquí, ven a Olympus. Viremos o domingo, non? Que hai cubatas gratis. Que, ai, verdad, non me acordaba xa. Que enteraste usted? Moi amplo de Dios para gravar. Mires para o móvil. Por Dios. Que non hai novas festas, carai. Ele